O renovado transporte urbano de Pontevedra xa está en marcha. O primeiro dos autobuses arrancou esta mañá ás 7:15. No das 11:05 subía o alcalde da cidade. Lores escolleu a liña vermella, un dos dous novos itinerarios que se poñen en marcha. Dende a estación vai a Monte Porreiro pasando pola Xunqueira. A outra, a azul, une a Praza de Galicia con Monte Porreiro con parada no Montecelo. É unha maneira de facilitar a viaxe á cidade e tamén a viaxe a sitios como pode ser o campus universitario, a estación de autobuses, o Hospital Montecelo, os centros de saúde, que quedan todos absolutamente conectados. Lores destaca en especial as melloras que supón este novo servizo para Monte Porreiro con saídas cada 15 minutos. No caso do barrio de Monte Porreiro, pois significa un paso adiante moi importante porque teñen unha conexión directa con Montecelo. Ademais, aumentan as frecuencias de maneira que cada 15 minutos haberá un autobús. O novo servizo arranca con case 7.000 usuarios que se verán beneficiados dos novos descontos que se aplican ao ter a tarxeta de transporte metropolitano de Galicia ou a tarxeta Xente Nova. Nalgúns casos, a viaxe pode custar tan só 18 céntimos, unha cantidade que dista moito do billete xeral de €1,5. Falar de menos de 0,30 ou de 0,18 ou falar de 0,50 é unha cifra asumible, non? Para a xente que utiliza obligatoriamente o transporte público, non? As novas liñas nacen dun acordo entre a Xunta, o Concello e dúas concesionarias. O Goberno galego destinará preto de €500.000, mentres que a Administración local achegará €50.000 no que resta deste ano e case €150.000 no 2022. Sobre as críticas do PP local a este renovado servizo, o nacionalista lembra que nace froito do entendemento co Executivo de Feijóo. Bueno, eu é que a mí me sorprende sempre o Partido Popular, porque en todo caso terá que preguntarlle tamén á Xunta si asinou un convenio será porque está de acordo, non? E hai unha responsabilidade que non é só do Concello, senón de un goberno que eles son responsables políticamente como Partido Popular. E dende hoxe, por certo, deixaron de funcionar as tarxetas Moedeiro que se podían usar en Pontevedra ata o momento. As tarxetas que aplican nas novas liñas pódense solicitar en 3 sucursais da banca na cidade, no caso da do Transporte Público de Galicia, e na web bus.gal, no caso da Xente Nova.